Tauri, tócache a ti, como viviches aquilo? Tiña 20 anos e creo que foi a causa de que non me acorde moi ben, porque acabo de enterar hoxe que foi un viernes. Sí, Non sí, recordaba que fora viernes. E sí esta foi. semana chamáronme de varios sitios, pero só puiden falar ca xente de Riazor.org e contáballes, eu recordo que teño é de que non me dou nin para entrar ao estadio. Acórdome de ver o gol de Donato, pero non me acordo de máis. E acórdome de o día seguinte pola mañá bañarme na fonte en Ordes. Que os sábados era en Ordes, Era era LP, a movi- LP, joder. E acabo de darme conta de que foron 2 días. Sí, sí. Ahora mismo acabo de Sí, darme tío. conta que foi venres todo o sábado e do sábado para o domingo pola mañán. Só recordo de estar en pelotas bañándome na fonte de Ordes, de que había xente nos caparateos no Gallás vacilándome porque a tiña pequena. Imaginadevos, joder, non é fácil tamén ás 9 da mañán Co en frío, Ordes. co frío, tela... Auga fría, non a Exacto. fonte non ten calentador, eu tampouco. Pouco Algo tamén. que me vacilou, como tamén estaba crecido aquel día, funlle vender o calcetín no Cuba Libre. Acórdome de despor ver os resúmenes, de recortar os periódicos e todo eso, pero non me acordo de nada aquel fin de semana.